Familia, ¿qué? Espera aí. Que te meto... como andamos, Taca, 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 taca. Teño unha enerxía hoxe que mete medo. Non sei que fixen, Onte non cei. Comí, almorcei ben, que non só almorzar ben moitas veces, pero tiña tempo, vale? E vou de repente, vou e dixen, non vou cenar, vou facer unha cousa, vou ir pola mañá a entrenar, vou facer unha historia. E flipas como vou. Parece unha moto, ven comigo. Ti, contáxate de enerxía, fai o que che digo eu. Vale, o de non cear é unha historia da miña cabeza. E o de non almorzar é porque eu tomo un café e non me entra nada. Vou con mil cousas na cabeza pensando que vou cociñar para vos, pensando... E digo, pero cando tes un pouco de tempo así, estás así, non sei por qué, levanteime con ese pé bonito, vou a estar tranquilo. Café, un par de ovos, aguacate, unha tosta grande. Que maravilla, un pouco de mel por riba. Mel, sal e aguacate. Encántame. Bueno, aguacate temos hoxe tamén, porque o máis importante non é a enerxía que teño eu. O máis importante, sabes o que? O máis importante é cociñar para vos outra vez. Eso sí que me pon a mí contento. Polo tanto, o que imos ver hoxe é unha receita de arepas, vale? Ademais é o recheo máis típico do mundo, de arepas, que se poden rechar do que che dé a gana. Pero o importante é facer a masa dun millo que xa ven precocido, que é maravilloso, fácil de traballar, incluso para xente que non lle gusta moito amasar, isto é unha plastilina por rapaces, acordádevos. Así que vamos a facer unha cousa, miramos o que hai por aquí rapidamente e comezamos a cociñar, que hoxe pouco imos facer no lume. Mirade, auga medida neste caso, vale? Auga para a masa das arepas. Temos cebola vermella, temos aguacate, vale? Temos loureiro, temos un pouco de jalapeño, isto é cousa miña. Temos un pouco de lima, pementa en grao, temos unhas peitugas que teñen que ir para máis cocidas, o sí, coandro, e como non, a fariña, de millo e maionesa. Teño unhas ganas de facer a receita doxe que ides flipar. Veña, por aquí, auga. Como tiña a villa de lavar as mau antes un pouco quente, vai con agua quente así ferve antes, pero auga da villa, Vamos a ferver a peituga, a cousa máis sinxela do mundo, pero moitas veces, non sei por qué, pensamos que ferver é como de hospital, como de enfermos, non sei. Eu non o vexo así, ahora miramos. Lidia! Moi bons días, como estás? Bons días, moi ben. Ben? Eu sí que cei onte, ti e prestoume tamén. Pero eu non cei e prestoume increíblemente ben. De feito, cando vou con as jaliñas para a cama, ás 8, ás 9, ás 10. Así, eu ás 9 estou en cama, Ás 9? Si, 9:30, si me deixan. Bueno, entonces eu se vou ás 9 non ceo na vida. Agora, eu como vou un pouco máis tarde, normalmente acabo ceando, e ceando demasiado tarde, iso é o que me refiro eu. A veces ás 11 da noite, algunha historia así. E non é boa historia. Ceamos sobre as 7:30, 8. Home, claro, eso para min é merendar, aí como eu bocata. Vale, mira, que dicía que se fervemos historias, a xente di, hai que ferver, que cocer, é do hospital. E depende que hospital, tamén. Bueno, tamén. Eu non estuve moito nos hospitales. Eu traballei na cociña dun hospital, foi o meu... Na cociña? O meu primeiro traballo de nutricionista foi na cociña dun hospital, sí. Cociñábase ben ou non? A ver, vamos. Cociñábase ben porque era o que comíamos nós. Que pasa? Que, segundo que tipo de sistema teña o hospital, pois moitas veces para que cheguen os pratos quentes, pois hai un sistema, depende do hospital, que faise con antelación a comida refría e despois a propia bandexa é a que quenta o alimento para que chegue quente. A propia bandexa quéntase ou ten a bandexa algo que quenta a comida? Quenta a comida, o sea, faise... E que hai tamén como unha especie nos restaurantes cando se fan así bodas, historias e banquetes grandes, tamén hai así como uns tremendos de cabalos no que garda o quente dos pratos, é dicir, tipos aí é unha hora ainda garda quente, porque ten como un sistema, pero a comida non é igual. Empeza a facer unha codia, a secar un pouco. Por iso digo, depende do sistema. Hai outros que non, onde se fai, non sei, estou falando fallanos, a mellor agora faise un xeito diferente. Agora hai sitios nos que tamén se subcontrata, xa non a fan ali, é ben feita, isto xa o vin eu tamén. Por iso digo, entonces depende de como se xestiona a comida, pode ter máis sabor ou menos, pero se te que a comida hospital é mala, depende, non? Eu digo-che unha cousa, a toda a xente que traballa no hospital, ti tes que mirar o estache bo, é fácil, a historia é fácil. Todos os días prendes a cadea, a TVG,
pola, empezas a mirar o programa tranquilamente e dis, home, isto vou non facer eu comer. Isto é perfecto para o hospital, se queren. Se lle metes unhas arepas de reina pepiada que vamos facer hoxe típicas en Venezuela, flipantes, a xente no hospital diría, home, así estou enfermo calquera. Vale, un segundo, antes de que sigamos falando, que fai moitísimo tempo, David, que non vedes o cociñeiro, perruqueiro, vamos para ali, ven para aquí comigo, anda, que non sei que me dixo do equipo, pero moito tempo fai que non vas ao teu hortiño. Pois hoxe vou ao horto perfectamente porque vou coller un pouquichiño para que vexamos como vai a historia con esa, váleme tamén un pouco de romeu e un pouco de tomiño, que sempre traballo con eles para moitísimas cousas. E como facemos sempre que é limpar un nada, vale, tranquilamente, isto do que teña cun chisquiño de auga, neste caso máis fresquiña, váleme ben, e vai directamente para esa pota. Por qué? Porque se auga así tamén ten sabor, si ou que? Un pouquiño de sabor, un pouquiño agora dese loureiro, e ides ver como, hai veces que o fago tamén ca salmoira, vale, déchame botar un pouco de sal, así xa empezo eu a traballar con eso, imos correxir de sal tamén despois un pouco, por aquí non pasa nada, isto vai facer tamén, que isto creo que o pilledes. Teño dúas peitugas de polo, vale? Teño auga a piques de ferver cun pouco, neste caso, de romeu e tomiño. Temos algo, mirade, de pementa, uns graus, mirade, así. Eses graus. A pementa non está roída, non é tan potente e tampouco me vai deixar ningunha historia polo polo, vale? E ese auga despois é un caldo. Ni se che ocurra tirar esa historia, non se tira. Aquí, nos Sachebo non tiramos nada. Eso sí, peituguiñas limpas e van para aquí, directamente. Vale, teño loureiro, collemo o loureiro se tamén, déxame limpar as maus un segundo, e así xa non mancho do polo. Loureiro, romeu, tomiño, pementa, o que teñas na casa, dame absolutamente igual. E incluso eu hoxe, que estou así dándolle agora a cabeza rapidamente, mentras penso que no hospital así comerían increíblemente ben, colleme a lima, Sabes que pasa? Que hai elaboracións que para facer para moita xente son moi laboriosas. Que non se poidan facer, o que pasa que non son prácticos de facer para tanta xente. Bueno, a masa é máis complicado, tes toda a razón, neste caso vouche dar a razón, pero o recheo que imos facer dá para comer a culleradas, vale? Mirade, unha codia por aquí e outra por aquí. Isto, outro aromático máis, que moitas veces non o pensamos, vale, vou empregar pro zume, e vai para aí, e listo. Vale, mil grazas. Eso é, a cocer. Mirade, trucos que teño para cocer. Cando me levanto fervor, penso en 10 minutiños, máis ou menos, e despois deixo aí enmornar 10, 15 minutos, depende tamén do grosor da peituga, Lidia, que moitas veces hai peitugas do capón, vale, a túa avoa traballando aí e ten unha tremenda peituga así. Home, esa non, esa ten que cocer igual media hora. A máis a carne é máis dura. Vale, pero así, se deixas despois outros 10 minutos de repouso na propia auga, sen tocar nada, como infusionando, xunta tamén os sabores, deixa de ferver, pero o calor entra dentro. Falamos de 73 grados no interior. Non fai falla termómetro, 15 minutos máis 15 de repouso, eso está feito. Vale, veña, imos para lo. O primeiro que imos facer hoxe é unha masa. Neste caso, a masa é de millo. É de millo e ben precocido. Por eso é tan sinxelo de traballar con ela. É rapidísimo. Vale, non ten nada que ver cas... a veces que falo cas tortillas míticas mexicanas, que é con fariña nixtamalizada, hai que traballarlas de outra maneira, que tal. Non, fariña precocida. Listo, hai na branca e hai na tamén amarela. A min gustame máis amarela. Vale, a min neste caso, a nivel sabor, parece que tira un pouco máis a floca. A branca é un pouco máis suave. Se vas a empezar con ela, eu recomendo que empeces con esa historia. Home, se che gusta xa o sabor a millo por todas partes, tamén che vale a amarela. Pero o que me gusta é que neste tipo de paquetes, por exemplo, pon 300 mililitros de auga. Vale, neste caso teño os 300 mililitros postos aquí. Así que, ven comigo un segundiño, porque vou a 30 segundos de nada no microondas. 30 segundos para que este un pouco morna, que tamén é interesante, vale? Así que, isto, poñémolo por aquí, teño unha tapa, moitas veces anda aí, esa tapa despois volvo a poñer, e mirade, 30, vale, despois xa veño coller. Polo tanto, emornamos un pouco eses 300 mililitros de auga. E agora, con 250 medidos, imos ter para a primeira historia. Se queremos dobrar, 600, medio quilo desta historia. Para isto, que moitas veces falamos de que vamos a ollo, eu non vou ir a ollo. Vou facer exactamente o que di a receita. Que sí que fago a ollo. Vale, pero eu, por exemplo, se ti coñeces a fariña,
está perfecto. Cambias de fariña e xa non é o mesmo. Sabes que pasa? Ten Na cuidado, miña casa as arepas fanse mínimo unha vez a semana. É algo como moi socorrido. Sí. E sobre todo cando somos moitos, o que facemos é poñemos diferentes recheos e que cada un se sirva se faga a mestura que queira, non? Pois, por exemplo, un cunco con tomate, outro con aguacate, Vale, o sea, outro claro, con ovo, como un montón de outro con toppings, outro con fabas vermellas, non? É algo que nos gusta a todos e cada quen que faga a Fabas combinación que vermellas queira. hai un típico, o sea, porque esta falaba da reina pepiada que tapa, despois hai a pelúa que é con queixo amarelo e con carne tostadiña tamén, que é moi mítica, pero esta que vamos a facer hoxe é a de sempre, a reina pepiada é a de sempre. Pero hai ras con fabas tamén, que non sei como lle chaman. Ali teño da, sabes que o da arepa. Bueno, vaime un momento pola auga e ora falamos un segundillo, porfa, grazas. O da arepa é algo, a ver como vos digo, é como o cocido noso, ali neses sitios. É como o noso cocido. En serio vos lo digo. Vale, déixame un momento, medir, non quero, podía romper un pouco máis, que non pasaría nada, así que mira, vou facer romper un pouco máis, así. Vale, baixamos lume aquí, que ferva, empezamos a contar agora, Mira, o que vos decía, Colombia, Venezuela e Panamá. É onde máis se comen estas historias. Falaban dos precolombinos. É dicir, os indígenas xa teñen ali millo, ese millo chamanlle arepa, erape. Arepa, no, erepe. Erepe, 2,50, un segundo, aí estamos, perfecto. Vale, por que digo isto? Porque como vende millo, arepa acabou acabando aí polo millo de que se consumía ali. Déxame iso por aí, veña. Perfecto. Agora, auga, un chisco morna, ben? Despois é unha cousa, di por aquí, tes a fariña posta tal, primeiro a auga, polo tanto, como teño pesado, quito isto e imos facer exactamente como di, vale? Neste caso, collo outro cunco, meto esa auga ali, hai moita xente que lle bota un puquichiño de sal, eu boto, e hai outra xente... Eu boto de sal. Vale, sí, eu vou botar tamén, que lle bota un pouco de manteiga ou de aceite á propia masa, vale? Non vou facelo. Esta di que non o fago tampouco. Eso sí, chisquiño de sal por aquí e directamente isto para dentro. Mirade, dun golpiño. Vale. É que é rapidísimo de facer nas familias onde non se pode comer glute porque hai celíacos na casa, é algo moi rápido de facer, incluso para un almorzo rápido. Mira o que estamos a facer, Vale, un almorzo rápido. Claro, que estás falando que a ti gustache, claro, que a ti con eso das tostas, a ti gustache o tema da almorza. No, eu entendo unhas a mí gustame comer en xeral, en todas as horas do día. Porque a comida está para disfrutar. Pero a mí non me entra algunha hora do día. E de feito... E si con calma, mellor. E comer solo non me gusta nada. Ai, a min gustame comer sola, acompañada... Escoita, cando digo nada, falo en serio. Nada. Comer solo ou estar solo en xeral? Non, estar solo non me importa, depende. Non, mira, eu cando vou ao mar, fago pesca submarina, todo o mundo sabe que fago pesca submarina e tal, encántame estar soliño. De feito, disfruto do proceso de meterme na auga, non simplemente estar pescando, vale? Que moitas veces digo que hai xente que non entende isto. Eu podo perfectamente non... Xa podo meter as maus. Eu podo perfectamente non pescar nada e ser o mellor día de pesca da miña vida. Porque entre que vou un pouquichiño a natureza, entre que vou, se vou ca lancha, pois, vas ca lancha dache igual, pero normalmente vou de infantería cando vou solo, se vou cun compañero, imos con lancha, vale? Pero neste caso que vos dicía, de repente baixo pola parte de Mera que me encanta, esa parte para pescar. E a Costa da Morte tamén, pero como falo moitas veces da Costa da Morte, gústame toda a Costa Galega, vale? Pero a Costa de Mera, gústame moito. Ali, para que non coñece, a Marola, tal, cerca de Coruña, moi preto, no concello de Oleiros, vale? Hai unha zona espectacular na que baixo polas rochas, en plan, con equipiño e tal, igual media oriña baixando, unha cousa e outra, vale. Que me meto as aletas, que faz, que te pos un pouco mirar por horizonte, que un silencio, solo o mar, aí solo increíble. Agora, o de estar solo comendo, cousa máis aburrida, e mira que me gusta cociñar. E podo cociñar solo, pero despois para comer, chamo a xente. Agora, silbo, chamo por teléfono, dame igual. Eso é tan rápido, para comer tamén, sempre se apunta a xente, tan rápido como facer unha masa de arepas. Mira isto. Lista. Ademais, o que vos digo, esta traballa espectacularmente ben, vale? Hai moita xente, dicía antes un coleguiña, mira, podes darlle un turuto, para que vexades como vai, hai que repousar agora 5 minutos que o que imos facer. Podes facer un pequeno turutiño, isto ten que ir abrindo. Despois hai unha serie de cousas que ides ver despois, que pode que agriete, vale? Como agora non está hidratada de todo, por eso queremos ese repouso, despois, se precisa dun pouco máis de auga, simplemente mollando nas maus. Decía o colega meu, David, que el facía un turutiño así, vale? Iba facendo o turuto, despois cortaba para ter os anacos xa tal. Eu fago boliñas ca masa hai xente con pesa, hai xente que... Eu
como me gusta traballar moi así anárquicamente, a ver como fago, se turutiño ou tal. Agora, chisquili-chasqui, repouso de 5 minutiños exactos, non se pega, non fixemos nada, masa feita, un recheo con aquelo un pouco morno para non queimarme, estamos de contado aquí. Veña, vamos. Pois así cho digo. Mirade o que vai a cousa. Mirade que xa estamos facendo nas nosas masiñas, nas nosas arepas. Eu, na casa, se non tes isto, miña nai faino con unha servilleta. Vale, fai de pincel con unha servilleta e vale calquer cousa, xa cho digo eu. Pero eu sempre vou barnizando un chisquiño. Hai xente manteca de cocho, de vaca, manteiga, o que che dé a gana, un pouco de graxa, de coco, gui, dame igual. Nós, de oliva, témola aquí sempre. E que empece a churrusquear un pouco. Hai xente que non lle bota ningunha graxa, que ten unha especie de tatemados moito máis guapos, e fan tamén como... Burbullas. Burbulliñas. Como que hinchan. Ou diferentes cores, como que teñen tal. Quedan bonitiñas, quedan moi artesanas. Nós imos facer isto vai ser unha auténtica maravilla. Mirade, unha cousa que estaba eu acabando e dixen que miren isto, porque non ten nada, pero importante, a veces como que quere agrietar un pouco, imaginade, pois mira como vai facendo, vale, pois un chisco de auga, vale? Mollamos un pouco e imos facéndolle a forma, así. E con esa historia, esa pouca auga nas maus que imos mollando así directamente, vanse facendo as arepas e vanse quitando todos esos cuarteiróns que poden parecer por aí que digo, pero non me sai. Se me sai a mí unha masa, saiche a ti, hai que poñerse. Sabes para quenes son cómodas as arepas? Para quen? Para os bebés que fan baby led weaning, non? Que falamos ás veces de que comen diferentes texturas dende o inicio da alimentación complementaria. Sí. Por un lado, porque son fáciles de suxeitar e levar á boca, non? Por un bebé entre 6 e 12 meses, e despois porque teñen unha textura axeitada para cando ainda non temos todos os dentes, ou ningún. Vale. O sexa, que darlle unha arepa destas ao rapaz vale ben, non? Sen sal, no caso dun rapaz de menos dun ano, pero... Vale. Eso do sal... Teño unhas ganas de preguntarche cousas sobre o sal, pero non quero aburrir a xente, sí, porque empezo a ler que o sal tamén é preciso e necesario. En outro lado, hai que quitar o sal de todas as partes. E por outro, toléame, demasiada información empezo a ter eu, demasiada. Déxeme ver como vai isto, porque isto está maravilla. Pero non digo porque sexan unha opción sen glute, que non sei se sabes que antigamente comentábase, bueno, igual ti non estás máis familiarizado cos bebés, pero antes se introducía primeiro os cereais sen glute e despois os cereais con glute, non sei se... Non sei de tal. Pois sí, antes... Teño sobriños, pero non son pai. Os teus xa son modernos, pero que dicir que antes comentabas eso de que había que introducir primeiro os cereais en glute, despois os con glute, non? Vale. Sabemos hoxe en día que non, isto facíase pensando así que se podía previr a enfermidade celíaca. Amigo. Hoxe en día sabemos, pois, claro, a nutrición é unha ciencia reciente, vamos avanzando, imos coñecendo cada vez máis cousas, hai cousas que faltan por saber, e naquel momento pensabas que introducir primeiro esta orde pois podía axudar. Despois soubemos que non. Que non había cousa ninguna. Despois saiu que se introducíamos o glute mentres seguíamos ca lactación materna, pois que axudaba a previr o risco de enfermidade celíaca. Vale. Despois desmontouse isto, que a lactación materna é estupendísima para moitas cousas, pero... Ensaio-error, non? A ver, estamos aí. Bueno, ensaio-error non, que senón que fanse estudos que confirman ou desminten. En que queda? O que sabemos a día de hoxe é que a enfermidade celíaca non se ve afectada por cando introducimos o gluten nin a cantidade de gluten, é dicir, que non sabemos que detona a enfermidade celíaca. Si sabemos que só se dá en xente que está xenéticamente predisposta, que non se vai a dar en calquera persoa, só que ten a xenética que predispón, pero non todas as persoas que teñen a xenética van a desenvolver a celiaquía ao longo da súa vida. Por iso que aínda están a facerse moitos estudos para ver que é o que fai que detone. Que encende a luz da celiaquía. Pero parece ser que cando introducimos o glute non influe, polo tanto podemos incorporar o glute nos bebés dende o inicio da alimentación complementaria. Vale, perfecto. Vale, pois ollo aí, que como se está todo o día a xente, hai moita xente que traballa cociñando, outra xente que traballa divulgando nutrición, e outra xente que traballa investigando para que nos podamos falar, si ou non? Exacto. Isto é importante. Que son quenes fan o traballo máis importante. E mentras ti falabas desa historia, eu sabes o que fixen, cas maus. Mira, vexo de todo por internet. Xente ca chisma, cas varillas da batidora eléctrica. Pa que? Para desfiachar o... Para desfiañar o polo, vale? O que pasa que destes de 2 garfos, tal, aquí vin eu. Outra xente con 2 garfos así metendo tal... Non é máis doado. A ver, isto é unha cousa que creo que empezo a poñer de modo un pouco eu.
traballa calmaos, di outro. Como que non? Se as mans están limpas, cal é o problema? Vale, imos collendo así tamén, facemos, pois poñemos o polo como que iramos. Isto é importante por agora, vos non podedes tocar, é unha pena que na televisión non podamos dar o lido e as sensacións, o tal, pero isto ainda está morno, porque se enfría é moito máis complicado desfiañar isto, vale? Agora, lavo as mãos porque xa me queda pouca cousa. Que moita xente pensará, a peituga cocida vai quedar seco, pero isto vai cunha salsa. No, bueno, non é por nada, non está mal que o diga eu, pero que non está sequiña. Se facemos as cousas non está cocida demais, que seguramente sexa o máis importante. Deixame dar outra volta, mira como empezan a facer, mira o que che dixen, mira como empezan a engordar un pouco. Vale, hai que ter un pouco de paciencia, teñosas aí. Ahora cambiarei estas, vale, dentro un anaquiño, vale, e irei tocando. As como teñen unha pingueira de aceite, eu estou bastante tranquilo. Lume o mínimo e que se vayan facendo aos poucos. E nós rapidamente, mira, o que facemos, vamos poñer isto por aquí, vale? Moi seguramente vouche poñer eu isto así, para se temos que sacar as outras, debo ter un platiño ali na parte de atrás, porfa, cólleme un platiño normal, no refrijancho ese para metelas que me saian de aquí. Xa verás, algo encontrarás por aí que teño platos a tomar. Eso é, perfecto. Pois acaso hai que sacar estas. Veña, xa as poño aquí, mil grazas. Eres unha auténtica maravilla. E eu fago o seguinte, mirade, limpo esa cebola, vou facer o recheo, todo pa diante. Cunha cebola creo que é suficiente. Hai xente que lle pon unha cebola desta, se pon un pouco de xeo na cebola vermella para que quede urxente, vale, máis crocante, máis tal. Nós, neste caso, non imos facer. Vou facer unha xuliana, é dicir, unha mini brunoise que lle chamamos, vou non meter aí, dalle un pouco de cor e dalle todo. Que empregase normalmente máis a vermella, non? Que para este tipo de elaboracións. Non sei por qué. Non sei, estaba facendo esta pregunta ahora mesmo. Vale, eu non sei, eu creo que o que encontres por tal, pero a min parece que é por dar un pouco de cor, como é todo verde, vale, eu creo que irá un pouco por aí esa historia. Mira o que facemos nós. Ademais temos ese aguacate que vai valer para todo. Que este aguacate, que moita xente, sabes que lle pasa cos aguacates? Contame. Que non atopo os aguacates no punto de maduración, ou pásanseme pronto, ou quedan verdes, e moita xente di, xa non merco os aguacates, pero non lle dou collido punto. Hai unha canción, e pasa igual cos plátanos, verdad? Hai unha canción que vai no dicindo, eso está perfecto, que vai dicindo, di, la cagaste, se pasó, dice, la cagaste, se pasó, polo aguacate, non, que va, porque telo está verde, está duro, e de repente... Se está duro ten unha solución un pouco máis sinxela, porque se os metemos nunha bolsa de papel xunto cunha mazá ou cun plátano ou cun tomate, ese etileno, que ese gas que se libera de forma natural para a maduración, fai que madure en 1 a 3 días xa está maduro. Se pasa ao contrario, que vemos que xa está moi maduro e temos moitos, pois a neveira ralentiza este proceso. Eso que digo eu sempre, eu meto na neveira, e cando quero ir consumindo, meto, pero a xente que os mete nunha bolsa e que se olvida delos un día, podrecen. Ah, sí, claro. O sea, iso é como visto non visto. Está verde, de repente, pum, podreceu. E non hai cousa máis, porque tampouco son baratos, No. Vale. Bueno, hai xente que os ten da casa, en Galicia hai moita xente que ten aguacates da casa. Pois que mos trae a miña casa, que eu estou sempre co peto aberto para que me regaledes a casa lledes o que queirades. Aguacates, carne, polo, peitugas, arepas. Unha muller en consulta díxome, podei o árbol do aguacate, porque me dá moitos. E claro, nós na casa non comemos tantos aguacates e podo o árbol. Buenas tardes. Eu quedei con... Iba a pasarme a min. Veña, última volta, iba a pasarme a min. Co que tarda demais en dar, porque... Mira, eso vai ir así, Tarda anos en dar. Quer dicir, non é algo que plantas e que tes xa rápido agua. Hai xente que colle os árbores e os pilla xa maduros, en plan, xa grandes. Porque se tes que esperar a que vayan a bur yogur. Mirade, cousas que a veces falo do aguacate, que este no seu punto, este ne caso, mira, empeza un pouco a estar xa tal, o que eu che diga, que temos que ir mirando. Rapidamente vas facerme ti unha historia. Vouche dar aquí, e cun garfo vas ir machacando todo, porque eu coller a mayonesa e vouche dar isto, mira. Vamos a facer aguacate. Todo isto pa ti. Veña. A machucar conmigo. Que aguacate podese comer todos os días? Eu creo que sí. Sí. É un pouquichiño, creo que sí, porque che escoito a ti, Entonces, que moita xente teña medo ao aguacate, porque é rico en graxas, pero é rico en graxas que nos axudan a reducir o colesterol LDL, o que se chama colesterol malo. Vale. E a nivel enerxético, máis ou menos medio aguacate equivale a unha cullerada de aceite de oliva.
Ben. Por suposto que podemos comer todos os días. Interésame, dalle aí, dalle vida. Eu o que sempre digo, cando se empeza a poñer así medio morenocho por unha parte, é cando sabemos que está perfectamente posto. Pero moitas veces o que vos digo, vais estragando de contado. Está verde, de repente, pum, mátase. Eso é perfecto. Vouche dar un chisco de sal agora, Mira como vamos machucando. Esto, cuidado aí, eso é. Isto é como un guacamole, vale? Un guacamole rápido, que se fai cun pouco de lima que lle vou exprimir aí, e o que vou facer é coller esa mayonesa, que é o que vai facer agora que todo este mexunxada, vale, teña sentido e que teña sabor polos 4 costados. Mirade, eso por aquí. Cambiamos estas que xa están feitas. Veña, poñemos por aquí. Aí está. Xa verás como despois cando abren, que auténtica maravilla. Opa, non te queimes, Ivanciño. Raspuamos un pouco, mirade. Eso por aí, aí o tes. Esto tamén por aquí. Un chisco, non nos pasamos nunca co aceite. Veña, pa dentro. Aí. Peza roero. Iso é. Teño papel de forno para que non se me pegue, pero a realidade é que a masa é moi agradecida. Agora, déxeme dar unha limpeza rápido a isto. Temos todo eso listo. O jalapeño que vou puñer por riba despois na última hora. Fago o seguinte, mirade. Un chisquiña desta lima, vas a acabar, eso está perfecto. Eso está perfecto. Veña, eso que roa. Toma, isto para ti eu vou facendo unha cousa. Va, a mayonesa. Podes facer unha mayonesa caseira? Pódela facer, dame absolutamente igual. Se tes unha mayonesa que che gusta, de bon sabor e tal por aí, unha comercial tamén vale perfectamente. Collémola, ademais, ten unha cousa boa, que garda na neveira e aínda está unha boa tempada. Se faz unha na casa, esa hai que comela xa nos 2 días seguintes. No día o tal, é que non cambia a temperatura, por favor, que é o que pode estragar. Neste caso, a esta non lle pasa. Cando vamos á praia, compra mayonesa, metemos unha ensaladilla e tiramos. E agora, mira, imos ir mollando, vale? O que vos digo. Por aquí, e por favor, sede xenerosos, Vale, imos ter así estas 3 culleradas, vale? Poñemos eso por aí. Xa me quedo con esta. Esa lima está aí, verdad? Sí. Lima para aquí. Un chisquiño de sal. Fago isto tamén, chisco de sal. Aí está. Tarará. Pemento, jalapeño para final de todo, que íbamos meter tamén. E pouco a pouco estamos facendo a nosa reina pepiada da que falamos. Mira, mira que cousa chula. Isto para aquí que agora o gardo. Mirade. E vas de botar o coandro, non? O coandro, sabes o que vou facer, non? Si, é coandro, non mires tal. Sabes o que vou facer, non? Vou no botar despois. Unha para ti con coandro, outra po señor Iván, sen el. Vale, así que, mirade esta textura, esta papexada, ovo, sal, ben de mayonesa, que imos poñendo tamén. Oi, que preciso un pouco máis de mayonesa? Dame unha cullerada máis de mayonesa. E aí imos tirando. Así que, aquí, acabo de facer recheo cortando esa historia, e non chisquilichas que agora sí, o que vos dixen, un batiburrillo, unha zaragallada, unha remexida, unha reina pepiada digna do Estachebó que se pode comer a culleradas. Veña, que nos vemos, vamos! Home, non. Hoxe cociñamos arepas de polo. Comezamos poñendo auga a ferver cunhas ramiñas de romeu, tomiño, pementa en gran, 2 follas de loureiro, pel de lima e un chisco de sal, para cocer as peitugas ao mesmo tempo que facemos a masa das arepas. Nun cunco engadimos 300 ml de auga morna, un chisco de sal e 250 gramos de fariña de millo precocida, amasando ata conseguir a textura desexada e deixar repousar uns minutos. Tras ese tempo, facemos boliñas e aplanámolas coas mans humedecidas en auga para durar nunha tixola, pincelándoas con aceite. Mentres, nun cunco, desmenuzamos as peitugas e engadímoslle a cebola morada ben picadiña xunto cunhas culleradas de mayonesa e os aguacates machucados con zume de lima, integrando o conxunto para encher as nosas arepas e a papar! Fixeches unha para ti e outra para mí, non? Epa, non sei se hoxe entrarán as miñas meu bandullo que non almorcei, xa xo dixen. Ai, non, que almorcei. Deixeches as dúas para ti, home. Non pasa nada. Mirad o que temos por aquí. O rápido que facer unha zaragallada con ben de consistencia. Unha mayonesa, temos tamén ese polo, ese aguacate, un chisco de unha cousa da outra, pero sempre moitísimo sabor. E despois, unha masa tan xinxela de facer a das arepas estas que mete medo. Calquer rapaz, calquera que non saiba nada, pode facelo. Así que, rapidamente, empeza a montar a arepa do Estachebó.
Auriño! Veña, pa ti todas. Ao final son pa ti? Viña, non pasa nada.